Bueno, pues estamos hoxe no Liceo para a inauguración da exposición filatélica de Luisa Vialta, na súa honra, dedicada ás letras galegas este ano. Entonces fixemos unha exposición con coleccións todas dos socios. Na primeira planta están as coleccións relacionadas máis coas letras, e na planta de arriba, pois, diferentes tipos de coleccionismo e as coleccións dos rapaces. E temos connosco a José Luis Rey, que é o presidente da Federación Galega de Sociedades Filatélicas, recén estreado, que xa estuvo noutro acto, pero o seu primeiro acto oficial foi connosco, e o segundo tamén. Moi ben, pois parabéns, senhora Boa. Venen da Coruña, aínda que ten raíces en Ourense, Moi ben. Sí. Bueno, además este año es coruñesa también, claro, la poetisa Luisa. Pero bueno, es un placer venir a Ourense otra vez más y bueno, y ver la gran labor que hace la Sociedad Filatélica Miño. Entonces bueno, siempre es un orgullo estar aquí. Muchísimas gracias. Gracias a ti. Está dedicada, como sabéis, ¿cómo se llama? A Luisa Vialta. Luisa Vialta. Eso es. Y la sociedad pues ha querido recordar esta exposición con unas colecciones especiales. Como pueden ver, todas están en la primera planta, todas están dedicadas a las letras galegas. Muy bien. Tenemos esta que es de Casares. La siguiente es historia de las letras galegas. Sí. Tenemos otra, la siguiente, que es los orensanos en las letras galegas. Esta sería el de las letras galegas. Sí, esta es la historia de todas. Muy bien, todos los homenajeados, empezando por la grandísima Rosalía de Castro. Sí. Esta toda es la historia, hasta aquí, hasta este, que estos son los orensanos en las letras galegas. ¡Ay, qué fantástico! Aquí están la foto de todos. Muy bien. Los cinco últimos tienen sello, los anteriores no tienen. Telia, ¿no? Siempre. Bueno, algo más. En víspera de las letras galegas, mucho más, porque la Asociación Filatélica Numismática Miño siempre fai cultura. Cultura con mayúsculas, ¿cómo iba a faltar a cita de la letra galega? Maravilloso. Parabéns a todos. ¡Empezamos! Dile que era un día complicado por tema da agua, de como se puxo a cousa, da ponte, pero eu trato de asistir sempre que podo, porque a verdad que merece a pena. É moi de agradecer o traballo que fan os compañeros da Filatelia Miña con este labor, casi exposicións, con todo que este labor de divulgar a nosa cultura a través da exposición. É verdad, estou aquí con Francisco, que isto sabe moito máis que a miña, pero moito, moito máis. E Correos e a Filatelia, pois, históricamente, están lógicamente hermanados. E hoxe seguramente é un día que se celebran eventos, hoxe en a mañá, en toda a provincia, na comunidade, en toda España, en todo o mundo, referente ás letras galegas, pois, recordando un pouco, pois, a todas esas mulleres e homes que a través das letras e da palabra divulgaron e defenderon a nosa cultura, e gracias hoxe a eles estamos aquí. Un evento exemplar é o caso do coleccionismo que nos presentan os nosos compañeiros que anos tras ano pois fano de maravilla, e é un prazer estar aquí con eles. E da miña parte, animar a que sigan con esta labor, que nos sigan invitando, porque vimos encantados, e que disfruten todos por do maravilloso día das letras e sobre todo tamén pois desta exposición. Nada máis. Nos sentimos moi orgullosos que a exposición filatélica teña este lugar elixido para ano tras ano poder facer un acto como dese. Penso que a cultura tamén se manifesta a través do sello, pero que conste que hai detrás de todo isto é do sello un esforzo moi importante de personas que sin ter unha rentabilidade económica son capaces de facer o posible e que ano tras ano a filatelia en Ourense sea algo destacado. Por tanto, felicitacións, saben que poden contar con o meu apoio. Estuve falando deso hai un rato, porque é necesario que, además de ser, hai que parecer. E además de parecer, hai que ser. Entonces, enhorabuena, xa falamos deso, Marila, que continuades con este tema, porque creo que o Liceo está a vosa disposición. Yo sello é algo que anda por o mundo, e se sale con un matasellos de Ourense, pois, por suposto, que é moito mellor.
Nada, eu vou a ser moi breve, porque ainda quedan todos os compañeros para falar. É unha excusa. Porque lo breve si bueno, dos veces bueno. Entonces, nada, eu agradecervos, non, o vosso traballo. Agradecervos o traballo a prol de manter viva a nosa cultura. Ourense necesita de máis cultura, e as asociacións estades contribuindo a que eso sexa posible. E eu quería falar hoxe pois da homenaxeada no Día das Letras Galegas de Bañá. Eu son muller nesta vila ao lado de a única, e eu quería eso, poñer en valor que as mulleres ao longo da nosa historia, ao longo da nosa da historia de Galicia, tamén contribuíron a fomentar a cultura e a fomentar a nosa lingua, e a escribir e a levar a nosa lingua fora das nosas fronteiras, non? Estaba buscando aquí, o leía esta mañá, que en 61 anos de letras galegas solo hubo 6 mulleres homenaxeadas. Este ano lle toca a Villalta, e esperamos que o ano que vexeis a outra muller, e que cheguemos tamén a igualdade, recoñecendo o Día das Letras Galegas a todas estas persoas que contribuíron a nosa lingua e a trasladar a nosa cultura. En representación da Diputación de Ourense, como presidente do INORDE, non sei, ven, eso aí, considerámoslo como da casa, non? Entonces... Bueno, pois, saludable tarde, señoras e señores, e sobre todo os nenos. Que alegría, e que prazer ver os nenos e as nenas, os máis novos, xa empezando a disfrutar do que é a cultura, en véspera do Día das Letras Galegas. E sobre todo, que saiban xa, os maiores xa sabemos, que sempre o facemos dun templo cultural, verdad, Paco, como é o Liceo, dunha provincia xa cultural de por sí, como é Ourense. Por lo tanto, debemos felicitarnos. Efectivamente, unha vez máis, un ano máis, eu xa non sei cantos levo, estábamos aquí para conmemorar a Sociedade Filatélica Numismática de Vítor Filipe Camilo. Porque é unha sociedade que ama a cultura, pero que non a ama só un día señalado, porque do amaná que nos digan que é dispara da letra galegas. Non. Dou fe que o fai e non o recorda todos os días, se non todos os días, todas as semanas, porque do baixo de Correos o podemos contemplar, como ali está, está Barros, está uns seus amigos, ali atendendo toda unha mañá pa xente que entra e que ira disfrutar da nosa cultura filatélica. Nuevamente, como dixo Noelia, porque unha poetisa que sobre todo destacou da segunda década do anos 80 e que ademais se foi moi novo. Que raro é e que malas suertes ao mesmo tempo. Que Xela Arias se foi moi novo e Luisa Villalta, que naceu no ano 57 e se foi do 2004. Tenen moi novo. As nosas poetisas se foron moi novas. Eu creo que ainda tiña moito que ofrecernos, moito que darnos en plan literario. E sobre todo Luisa, porque era poetisa, era do mundo literario, pero sobre todo musical, e que era o espello, en este caso, porque así o cantou, da cidade da Coruña. Iso non quita que fora unha galega universal, e que hoxe estamos dedicando este. Por lo tanto, mirando que non aparecía, empezaron así, que como desde en la que rechas, cando empezaron a coleccionar. Está, é importante que empezaron. Aí teñen as colecciones aí, sí, aí están as súas colecciones arriba. Ora imos a alterar a orden, porque acaba de cerrar aquí, xa toque cerrar. Entón, imos de pasar a palabra a ver, que como vou presumir de que é o novo presidente da Federación Galega de Sociedades Filatélicas, o primeiro acto que fixo, o primeiro evento foi en Ourense outro día, e o segundo tamén aquí, entonces... Bravo. Los demás miembros de la Junta Directiva les gustaría haber estado, pero no podían. Entonces quiero agradecer a la Sociedad de Telecamiño la labor que hace, que es tan importante a nivel nacional, porque realmente es una de las sociedades filatélicas que tiene más movimiento en la actualidad, y sobre todo con la parte infantil, pero es de agradecer en estos momentos. Por otra parte, como coñés, que es, no puedo dejar de ser coñés, yo coincidí con Luisa en varias ocasiones,
en temas culturales y bueno, allí en Coruña se le tiene un recuerdo maravilloso. Entonces, bueno, quisiera también la figura que nos jefa en este momento, una persona que, como decían, la música y la poesía estaban siempre unidos. Y nada, agradeceros vuestra asistencia y espero estar más veces, muchas más veces aquí en el Liceo, que es mi primera ocasión. Porque a primeira está en París, o campeonato que se celebra coas Olimpiadas. Hai unha competición olímpica, entonces Alba e Xuxio, que teñen temas relacionados escalada e corpo a corpo, loita greco-romana, as súas coleccións xa chegaron, xa me dixeron, non sei que se están ali, non se perderon polo camiño. Hoxe xa están en París, vale? De España participan tres rapaces e dous son nosos, entonces estamos, claro, que ya non recontar, Moi ben, bravo! Solo hay 20 años que son presidentes. No me dan votado fondo. Bueno, en primer lugar agradecemos a todos a vosa presencia. Después de una tarde animada, por llegar hasta aquí, eso es de agradecer. Quiero agradecer al teniente alcalde que tenemos nuevo, que es la primera vez. Que no sé, dijo que se le iba a gustar a la filatelia. Poco que estaba anterior, ya teníamos convencido. Vendo esto, es fácil, son fáciles. Pues muchas gracias por acompañarnos también. Muchas gracias a la Diputación, que lleva 3 años aguantándonos en Correos. 3 años con una exposición permanente, que va a ir renovándose cada mes y medio, vamos a renovando. No nos van a botar o fora, quedamos ali. E tamén de agradecer ao Liceo, que estábamos dicindo antes que a sociedade cumple 60 anos. En noviembre cumplimos 60 anos. Así que, váyase o Liceo, ten paciencia con nos, aguantarnos 60 anos. Hai outra que é o Ollada, a Rosalía, todos son de temas. E pois arriba, no segundo piso, temos de todo. Hai toda a temática, hai de fútbol, de fauna, hai de todo. Hai vitolas, hai calendarios, hai cupón da lotería, temos de todo. O movimento nos asente do redor, estamos aí loitando pela cultura, estamos sumando a todos os actos que aparecen, non? Entonces, agradecer que estén aquí tamén así con nós e claro, como non, os meus alumnos de Cisneros que están aí. Estas chicas guapas. Exalumnas. Muy ben. Ten a palabra a Aníbal Pereira, que é o teniente alcalde da cidade, que tamén está de media estrea, non levamos moito tempo, entón, bueno, con nosa estrea. Pásame un pequeño como presidente. Entón, isto venxe sendo, ou vengo sendo, como sendo, non fago sempre un símil deportivo, porque teño a sorte de ser o contenido de deportes. Él sería como veterano do equipo, leva moitísimos anos, eu son o recién chegado, que todavía teño que buscar un huevo. Pero nada, un placer estar con todos vos. Sentir esto, sentir esa cercanía que tedes entre todos, sentir que peleades por as cousas nas que credes, sentir, como dice Rosendo, o máis emotivo e máis emocionante esta canteira de rapaces que seguro que facedes as vosas coleccións con un cariño enorme, é que sí? Por certo, por dous que nes somos das Olimpiadas, ti, que máis? É Xuxo. Oye, temos que citarnos porque queremos vela. Unha vez que este de volta a colección, además son de materia deportiva, sí, me claro. Escalada e loita greco-romana. Tanto a mí como a Noelia, que está conmigo no Consello Municipal de Deportes, encaixanos perfectamente ver esa colección. O dito, moitísimas gracias por todo o que facedes. Falades de 4 exposicións a vez, eu penso que eso tiene que ser un mérito enorme. Cando falas de organizar algunhas cousas, a veces organizas un simple evento, estás aí varios días dándole voltiñas á cabeza, se organizades 4 e por toda a provincia, como dices tú, pues nada, digno de admirar. Que lle fagades un guiño neste caso ao Día das Letras Galegas, que penso que é un día importante para todos, en este caso a unha muller como Luisa Villalta, que é a manoseada, tamén máis que digno de admirar. Entonces, pues o que vos digo, un orgullo estar representando aquí o Concello Mestre Alto,
ahora son deslocalizados en una escapatoria posible. Espero, non creo que chegue a estar a altura de Armando, que é un tío moi, é unha persona neste caso moi cercana e tal, pero poñerei todo de miña parte porque vos sintades satisfeitos tamén, vos e todos. Nada, un abracinho para todos e a disfrutar da colección. Hai que levantar a bandeira. Levantar esa bandeira para atrás es estar. Cuando nos digan, ¿no? Pero recomendamos. Espera que sí. Ahí. Vale. Suele pasar. Tenemos muy mala costumbre. Levantamos. Venga. Vamos. Vale, levantad el panel. ¡Vale! ¡Qué bonito! De Luisa Villalta e o guiño a súa faceta como violinista e como escritora, aparece o violín e unha plumiña aí na súa, coa súa asignatura, ¿no? Entonces, ahora pasaremos a ver el director de coro a poñer o cuño, non? Vale, a exercer, hai que poñer o cuño, o primeiro cuño de Luisa Villalta. Bonito.